Equilibrar o fluxo de visitantes a Sanxenxo é o obxectivo que se marcan dende o consistorio para os vindeiros anos. Mellorar a ocupación durante a temporada media e baixa da vila convértese deste xeito nunha das prioridades para a principal vila turística de Galicia e por iso se presentou aos empresarios locais un plan estratéxico co que facer un fronte común e conseguir ofrecer o mellor da vila a todos aqueles que a visiten en calquera momento do ano. Pero o que significa esta presentación é que Sanxenxo ten datos suficientes, datos que demostran que podemos crecer en temporada baixa e tamén en temporada media. Sanxenxo en temporada media ten unha media, valga a redundancia, de 50 hoteles abertos e en tempo que son os meses de abril, maio e outubro, e nos outros 5 meses que son enero, febrero, marzo, noviembre e diciembre, que son os de temporada baixa, temos 14 hoteles abertos. Eu creo que se facemos ben as cousas, nos próximos 10 anos podemos ao mellor pasar de 14 ao mellor a 25 ou a 30 hoteles abertos, e onde hai 50 abertos, ao mellor podemos chegar a ter 70 ou 80. Sanxenxo 12 meses ao ano, ese é o nome co que se coñece este plan e co que se pretende fomentar o turismo na vila durante todo o ano, sen descoidar a calidade ofertada durante os meses de verán. Hai hoteles que xa están abertos todo o ano e queda agradecer, e creo que o vamos a conseguir, pero ten que ser unha labor entre todos, porque para facer, por exemplo, os eventos que sempre dicimos, non solamente nos de goberno, senón todos os grupos políticos apostamos sempre por facer eventos en Sanxenxo, os eventos hai que facerlos de acordo ao sector turístico para que se consoliden. Non se debe facer un evento un fin de semana e o ano seguinte xa non hai, é outro distinto. Eu creo que non, que temos que empezar a marcar nos eventos, tanto culturales como gastronómicos, deportivos, do que sexa, pero que deben de ser para que se queden. E nesa línea hai que traballar e percibir que hai esa intención. Unha acción que deberá aplicarse progresivamente nos vindeiros 10 anos, sinalar que Sanxenxo é unha das vilas con máis establecementos hostaleiros, xa que conta na actualidade con máis de 160 negocios deste tipo e máis de 9.000 prazas hoteleiras ofertadas.